Nas próximas semanas, Portos de Galicia sacará a licitación a mellora da esplanada de Labarta, en Noia. Trátase dunha reforma integral na que se pavimentará toda a superficie de máis de 6.000 metros cadrados e se eliminarán os tendidos aéreos. Ademais de soterrar as canalizacións, procederase á reordenación do espazo, habilitando ao redor de 400 novas prazas de estacionamento gratuito. Está previsto actuar nunha superficie de máis de 6.000 metros cuadrados cunha actuación de pavimentación e implantación en total de en torno a 400 prazas de estacionamento, eliminación dos tendidos aéreos, supresión dos postes de apoio do alumbrado e tamén dos cuadros donde se conectan normalmente os chiringuitos ou as atraccións de feira, co cual nós consideramos un investimento moi importante porque Noia ten unha demanda significativa de estacionamento, fundamentalmente os domingos como consecuencia do mercadillo, tamén os xoves e tamén en determinados momentos puntuais, fundamentalmente nas datas de verán. O proxecto contempla tamén a sustitución dos elementos do paseo que se atopan deteriorados, así como unha mellora da accesibilidade coa construción de novos treitos peonís ata Barro. Naqueles elementos de madeira do paseo que necesitan dun tratamento, dunha renovación ou de unhas determinadas actuacións de mantemento van a ser incluídas neste proxecto, mellorando tamén a accesibilidade e habilitando en algún dos puntos do percorrido unha nova senda peonil que facilite tamén o tránsito dos peatóns nesa zona de Labarta. A previsión do organismo autonómico é que as obras estean en execución este mesmo ano para entrar en servizo en 2026.